chega a noite, estás igual de soa que as demais. Bueno, sí, pero mentres ti te das un baño no teu jacuzzi, eu teñome que conformar cunha simple ducha. É que no baño non me cabía a bañeira e tiven que poñerse un prato de ducha. Ese é o problema. Ti cando queres vir a darte un baño, ves para acá e asunto solucionado, de acordo? Ai, de verdade que non mo dis por animarme. Que non, muller, non sei como estivemos tanto tempo sin saber a unha da outra. Nin eu. O haberme gustado tanto que estiveras cando foi a morte de Javier. Tiñas de caber chamado, muller. Fíxeno. Ai, sí. Sí, pero nunca me contestaches. Non te teño excusa, sonche unha porca. Bueno, muller, as actrices e o que tedes están tan liadas con tanta estrea. E canto é xa do accidente? 6 anos. 6? Sí, pero podes creer que ainda hai noites nas que esperto e alongo a man para tocalo. Penso que está aí o meu carón e... Ai, non, vamos non. Mira, xa estou a montar un numeriño. Choro por todo, teño un vicio. Vagas nada. Imos tomar algo, ti e máis eu, antes de que cheguen esa panda de nergúmenos. Parécete? Paréceme. Veña, vai. Bueno, espera, non sei se me parece, porque meu psicólogo di que non debo beber cando estou deprimida. Ese psicólogo non che sabe nada da vida. Ai, pois cóbrame 60 euros por sesión. Ai, que ladrón, mira. Ti cando teñes un problema, ves asunto a túa amiga Rosy e asunto solucionado, de acordo? Ai, que ben, en 5 minutos teño jacuzzi, amiga. Un licoriño pode ser? Claro, muller. Pero se enchestes pastéis. Ai, moitísimas grazas. Alégrome tanto de que teñas dito que sí hasta a cea. Que conste que o fixen por ti. Ai, unha reunión de antigas alumnas. Soa totalmente terrorífico. A xente en 30 anos cambia moito. Ou tamén existe a posibilidade de que non teñan cambiado nada. Iso soa terrorífico, ainda máis, cabe. E logo por qué? Porque non me gusta a xente que non cambia. Nada do que vive vos enriquece. Fanos modificar o seu punto de vista. E ademais, descolocaos do seu mundo perfecto. Ai, chica, que ben falas. Ai, a que sí? É que de ler tantos guións quedarosme palabrillas soltas. E oinches, cantas imos ser? Porque éramos unhas 24, creo eu, Bueno, seremos 5 ou 12. 5 ou 12, nada máis. Pero si éramos 24, 25, máis ou menos. Sí, pero que había algunhas que me decían que podían vir, pero non querían, outras que non podían. Bueno, que ao final imos ser ti, Carlota, Eu me anoto un 15 máis, verdade? Ando toma para mí. Por fin, gracias. Ai, que vasos tan bonitos, Anda, parro, brindemos. Arriba, Redentoras! As redentoras. Que tunantas andábamos feitas. Sí. Lembras cando fomos de convivencia, Serra? E pillounos a irmá Rosaura fumando un porro no cuarto. Colar un porro? Ai, Ángela, nunca te decatas de nada, non Bueno, podo contigo. como non me deixabades entrar? Ai, aquí está a primeira, quen será? A Carlota. Bueno, porque sempre foi tan puntual. Pois é verdade. Ois? Casou e divorciou. Polo visto o marido andaba con outra. Moito máis nova e máis delgada, como se o vises. Ois? Non lle digas nada de que xo comentei, Vale. Ois? Que? Ese segue igual de gorda, non lle comentes nada. Que non, caso foi tan parda, mulleriña. Sempre. Hola, Carlota. Pasa, mulleriña. Ai, mira ela. Ángela. Carlota! Carlota! Ai, pero que guapa estás. Cambiaches moitísimo. Eso mesmo dixen, a ver, vírate. Corpazo ten a cabrona a esta hora. Ai, unha foto, veña. Que pasa? Non lembra de lo conto do parruliño feo? Eu nem coñen incretos contos de fadas. Pois sendo actriz deberías, que si non o mundo do teatro. Puro espectáculo. Toma, para ti. Que bonitas flores. Ti non sabes que amarelo na mala sorte no teatro? Sí. No. Rocío non ten feito nunca nin cine nin teatro. Libro nunha revista. É a miña asignatura pendiente. Xusto, igual lle dá un xiro a miña carreira. Ás veces é botar darlle a vida un xiro de 360 grados. Que tal de 180, bonita?
Bueno, iso iba a dicir eu. Ui, este licoriño como se sube, Posme outro. Claro, mulleriña. Un xiro entón, non máis concursiños nin telepromocións. Claro que se me seguen a pagar 9.000 euros por cada concursiño, igual o sigo a facer durante un tempo. E logo paganche 9.000 euros por cada programa. Pero iso veñen sendo 36.000 euros ao mes. Os meses que caen de 4 programas e os que caen de 5 van a un chisquiño máis. Por certo, poñoche algo de beber. Algo baixo en calorías tes? Baixo en calorías, pero si non che fai falla que tes unha cintura de avispa que tiras para atrás. E ti tetas, que barbaridade. Que me quedaron ben. Ben, non sei, pero gordas? Máis vale que sobre, bonita. Pois, e non chegou ninguén máis. Non somos as primeiras. Algunha se perderá fixo, porque, perdón o comentario, Roci, a casa mona e che moi mona, pero está cheno quinto, carallo. Quería estar tranquila, muller. Pois, filliña, conseguíselo. Bueno, era para protexerse dos paparazzi e dos fans. Ai, claro, os fans, esa cousa tan terrible. E, por certo, un xardón tes. Moi bonitos os teus sillóns. Deseñame eu. Creo cho ben. Mira, e ti por que non a vives, Carlota? No centro, como unha non é famosa, non lle importa vivir amoreada. Un segundo sen ascensor, 2 dormitorios e un baño. Completo? Sí, que pasa? Nada, é que eu só teño prato de ducha. Vives soa? Non, con Agustín. Ai, o teu home, non? Por favor, non ofendas ao meu gato. Pero que ti estabas casada ou non? Sí, pero fixen o que todo mundo de catarse do que é o matrimonio. Divorciar. Ai, e que pasou? Pasou de ti ou marchouse con outra? Eu non dixen nin chiu, Non, claro, foi o gato. Ai, Carlotiña, sinta non tes superado o tema, non o tocamos, muller. Está superadísimo. Falemos dilo. Ademais, para que son estas reunións de antiguas alumnas, pero senón para ver a quen lle ten ido mellor na vida. Que agora, querida, entendo que quixeras que a reunión fose na túa casa. Carlotiña, véxote que estás moi nerviosa. Mira, aí te la porta, podes lanzarme a No. Eu non pago un turno esta radio para voltar a casa con toda a oreira. Ai, por favor, deixade de comportarvos como colegialas. Ai, que non, Ángela. O que botaba de menos meterme contigo, mamarracha. Eu que o fixeses, zorrón. Mira, a ver, vamos. A ver, imos brindar, veña. Ala, ollade. Veña, arriba, redentoras. Arriba! Por nós, as millores. E as únicas, polo visto. A ver, estas perderon se fixo, Porque xa. Bueno, a ver, esperade. Vai a ser mellor que o diga xa. Non vai a vir ninguén máis, estamos só as 3. O que? Que non chamei a ninguén máis. A ver. Querrás decir que non se apuntou ninguén máis. Non, que non chamei a ninguén máis. Pero, por que non dices? Porque eu non quería que estos se encheran marujas cotillando sobre como lles vai a vida cos seus homes e os seus fillos. E se vos decía que íbamos a estar só as 3, tiña medo de que non quixerades vir. E tiña tanta gana de vervos. Mira, se estamos só as 3, estamos só as 3. Que íamos facer? Por min non hai ningún problema. É por ti, Carlota. Tampouco. Si estamos nos as 3, pois estamos nos as 3. Entón non vos enfadades. Ai, que non, cousiña bonita. Estou super contenta. E ti, Carlota? Eu estou de ledicia. Que bien. Que vos parece se vos sacando Catherine? Porque iso sí, teñoche Catherine pa un rexemento. Bueno, máis tarde como que caíras, pero antes posme outro licoriño. Claro, muller, como non. Para min whisky. Whisky a outra. Pois non che vou ter baixo en calorías, Tranquila, poderei nos superar. Bueno. E agora, e antes de que estemos completamente bébedas, que vos parece se vos vou contando o historial da miña vida? Sentamos. Non é necesario, é curto, pero iso sí, moi xugoso. Casei aos 26 anos.
pola iglesia, de blanco, gordísimo. Un compañeiro da Facultade de Dereito, alto, guapo e moi traballador, sobre todo, moi traballador. Con decirvos que nunca me chegaba a casa antes das 11 ou 12 da noite, un día, cansa de que se ocupara de todas as contabilidades mundiais, decidín ir a visitalo despois de cear. E en honor á verdade teño que decir que o atopei sentado enriba dun libro de contas. E mala súa secretaria olvidáranse de apartalo antes de poñerse a joder como coellos en celo. E que fixeches? Deixache? Deixado? Pero como me deixado se eu era tonta e gorda como de pequena? No. Eu seguí con él. El seguí comigo ata que cansou. De ti. Gracias, filla da gran puta. De nada, querida. Bueno, entón que fixeches? Chorar. Chorar e poñerme a dieta. E eso sí, operarme de todo lo que me deron de sí os seus cargos. Xurín que nunca máis ia chorar por un home. No, que babexen eles. Techo lo acabado? Bueno, supoño que non tanto como a ti, pero de vez en cuando algún me quenta a cama. Que tal? Gustou vos? Xa che moi visto como te deixo por outra. Ai, sinto non ser tan original como a ti, xa sabes que eu sempre fundo un montón. A mellor gustamos máis que o voso home vos deixa secas sin avisar. Ai, mulleriña, non chegas outra vez. A ver, home. É que segundo o meu psicólogo un período que ainda non asumín. Ai, Ángela, pues tens que empezar a facelo. Mira, esta noite vamos a rir, vimos a sair, vimos... A joder! Ai, por Dios, un poquinho de tacto. A ver, Canto hai que non botas un polvo? Un polvo? si non lembra, digo que é malo. A ver, un momento, espera. 2006... Estamos no 2015, verdade? Non. Non, home, non, que eu tamén teño sentido do humor. Irán a dar 3 ou 4 meses. Bueno, mira, segue a ser demasiado tempo. Por certo, te coñeciches? Non o coñecía, chamei a un número e deu. Ai, bueno, la vida mea, senón. As tintas de cerras páganse. Espera, é que chamaste ao chulo. Pois sí, que pasa? Quería un home que me tocara. E co xinecólogo non tiña dabondo. Conta, que non se foi. Moi ben, chamábase Luís. Era alto, guapo, sexy, carismático e moi ben dotado. Oiches, a cantos centímetros equivalen eses 3 mois? Pois non o sei, non lla medín. E logo, vos medides e opene os vosos homes. Sempre. Nada máis coñecelos, abro bolso, saco a reira, mido, e si le dan la talla, puerta. Bueno, a ver, déixame pensar, entón serían 20 centímetros tal vez. Pero 20 centímetros nada máis. Para a boca ti, pantalleira. Que canta. Como foi? Foi moi caro? 150 euros. Oh, está moi ben. 150 euros por toda a noite, está perfecto. Non, muller, que dis? Por unha hora. Por unha hora. Home, Que roubo, Xesús. Pois ti cala, que ti paganche casi o mesmo por a mitad del tempo e seguramente peor servicio. Ai, que ven as 3 xuntiñas aquí, que felices. Queredes que sexamos aínda máis felices? Sí. Imos fumar un porriño. Moi ben, pero que ben, bebé. Non, a mí non me ven ben, que o meu psicólogo di que non as drogas. Mira, Ángela, como volvas a mentar o petardo do teu psicólogo, arranco a lingua. Pero aquí, por favor, un pouquiño de tacto, filla. E ti? Toma, María. Oíste ti? Por casualidade, que para redondear ingresos no teu tempo libre traficas. Mira, non me gusta andar con estreitez nestes temas. Ademais, mira, hai un feito e todo xa, pero o que non teño é lume. Vou por la cociña, veña. Arriba a ventana, chica! Tiña moitas ganas de verte. Eu a ti. Sabes que estás moi guapa? E ti sabes que mentes fatal. Estou horrible. Bueno, pero ti xo vexo que estás estupenda. Cambiaches moito. Que non parezco a mesma, verdad? Non? Pois sigo sendo, a gorda. Bueno, home. Só que antes estaba oculta baixo un manto de graxas e de medos. E agora que xa non tes graxa, non tes medo?
bañados. Bueno, algún queda por aí, pero penso seguir a dieta ata que remate con eles. Bueno, que tal ves a Roci? Como vou a ver, Roci sempre foi un cabalo gañador. Triunfou a cada uno. Sí, querida, verdadeiramente uns sillóns como estes os pode ter alguén a quen lle ten ido moi ben na vida. Verdade? Ai, por Dios, si son horribles, Ángela, era unha broma. Barba. Están a pitar oído dereito, Oído que pita cando falan mal de ti non é o esquema. Di que non. Que estábamos a falar de orgullosas que estamos de ti. Verdade, Carlota? Verdade, verdade. Anda, vai. Inaugura o ti, muller. Ai, pero se eu non sei fumar. Pois xa vai sendo hora de que aprendas. Así tamén te resaltes fora da convivencia, veño. Convivencia, que é iso da convivencia? Cando fomos con el Marrosa ahora a Serra, que pasamos desta olímpicamente. Ai, mi paera que parece que lle leva dando toda a vida. É que eu sempre fui máis lista do que pensábades. E ti, vai facendo outro, que eu vouche por outro whisquito, muller. Oístes ti, estrela de Hollywood? Xa sabemos da miña historia e mala de Ángela, pero contanos da túa. Eu, moitísimo traballo. Ai, deso xa me podo enterar nas revistas ou no Facebook. Prefírome a túa vida, porque terás vida aparte disto. Podo pensar un poquinho antes de contestarche. A vida do artista moi sacrificada, che. Sempre se dixo. A ver, eu penso que a vida non é de ningún xeito. A vida, facémola nós. A ti gustache a túa, Rocío? Pois a verdade é que non. Pero eu penso que a todo mundo lle pasa igual. Ninguén está contento coa súa sorte. Ti, Ángela, cambiarías de por min, verdade? Si, e ti por mí? Non, claro. Oi. No, pero a mí gustaríame cambiarme por unha persoa que se estivese realizada profesional, sentimental e persoalmente. Pero ti, querida, ti estás igualiña que a min. Non, eu estou peor. Lembra que só teño prato de ducha. A ver, eu penso que a teima non é cambiarse por ninguén, sino sinceramente cambiar. Iso que decía antes, Roci. Non lle gusta nada a xente que non cambia. Que nada do que vive lles enriquece. Fainos modificar o seu punto de vista. Descolócaos do seu mundo perfecto. Díxeno ben? Superior. Vaya, estamos de acordo por unha vez. Sí, pero iso non conta, que se sabe que os psicotrópicos axudan ao seu a querer ao próximo. Sí, claro. Será polo moito que levo fumado eu? Ah, iso miña é, que vai anulando que é un deporte de equipo. Para. A ver, que a mí eso do cambio gustoume. E por que non cambiamos? Por que non poñemos nas nosas vidas o que queramos que haxa nelas? Primeiro hai que saber o que se quere poñer nelas. Sí. E despois, que che chega a gustar despois de telo acabado? Iso si me dixeran a min, cando estaba estudiando con vos, que ia sair na tele, gañar millóns, e deitarme con ducios de homes. Ducias. Bueno, muller, centeas, como estén? Que lorba! Non por iso me sinto mellor, sabes? Supoño que che segue a faltar o fundamental neste mundo. Saber que lugar ocupas na vida. Bueno, todas esas cousas de libros de autoaxuda. Sí, bueno. Ai, mira, se vos poñen estas profundas, eu marcho. Non, espera un momento, Ángela. Vamos a ver. Que é o que che faría feliz a estas alturas do partido? Ver de volta, Javier. ¡Está morto! Ay, por favor! A ver, ¿está morto ou non está morto? Claro que está morto. Pero me gustado tanto ter un fillo. Eso non che faría feliz ter un fillo? Un fillo de calquero non. Un fillo do meu home. Ai, Ángela, Javier xa non está. E desde hoxe isto queda superado. Hoxe saímos, hoxe bailamos, tranquila que xa lle digo eu. Hoxe podemos. Pero difícil. Gratis. Que a vida está che moi cara. Eu sempre quixen ter unha familia numerosa. Un coche caravana. Cheo de cestas de picnic e cadeiras pregables. Acabáramos. Ti és unha maruja. Ai, sí. Que pasa? Todas as mulleres teñen que soñar con ser presidentas do goberno ou astronautas. Pois eu non. Eu conformome cunha familia feliz. Un home que me queira, uns fillos os que cuidar e un traballo. A ver, mulleriña, tes unha casa, tes
Ti xa non, verdade? Cala a boca, payasa. Que marchou o mes pasado, pero xa voltou. Ai, que cousas! Mas que unha cousa parece milagre! Que somos da mesma quinta, Cristín. Ese conto, repetidora! Mira, aquí o tema que Ángela quere ter un fillo, e hai que buscar o pai ideal o antes posible. Ai, por Dios! Non é tan doado o auto para alguén que me faga esquecer a Javier. Pero si cada persoa é diferente, muller. Bueno, pois por iso non hai ninguén como Javier. Pois entón, ten ese fillo sen necesidade de pai. Un fillo soa? Si, muller, milleiros de mulleres o fan hoxe en día, digo cho. Ai, pois alégrome por elas. Pero a min faiseme moi duro pensar en criar un fillo sin axuda ninguna. Quita, quita. Un momento. Que? E se temos a un tempo? Que? E por que non? Eu tamén podo ser nai. Alguén que lle dea sentido a miña vida. Alguén que poida dar as miñas mansións, os meus coches. Alguén que lle poda dar el amor. Escarlatojada. A ver si... Estou a flipar contigo, A ver si vai a resultar que agora o sentido da vida dunha muller é ser nai. Por favor, que estamos no século XXI. Mira, aquí cada muller é libre de escoller o papel que lle pete. Ai, Ángela, esta reunión tiña que producirse. Teñamos as nenos agora. Agora, os queredes lejos directamente. A ver, un momento. A ver, un fillo. Pero si ninguna das tres temos parella estable. Bueno, eu nin tan siquiera inestable. E que? Pero podemos telo xuntas, que vayan xuntiños ao parque, levalos ao colegio. Ai, por que Xa non? que estades, que vos preñe o mesmo, e así os nenos levarán a mesma sangre. ¡Qué idea! Sí, que eso ya tres irmandillos. A ver, para de momento. Vos xa fumarades algo antes de que eu chegara, verdad? O non? Comeste recetas alucinóxenas? Ainda non comemos nada, Carlota. Ai, fuma, cariño, fuma. Iso, fuma, despois a comparto doble. E non é mellor que sexa triplo, que sexan tres irmanciños. Vos estades tolas. Pero vamos a ver, como ides a quedar embarazadas a vosa idade? Si o levades mal, si tendes un mal parto, si vos sale chorón. Porque, a ver, a un compañeiro que teñas na casa, se se pon moi pesado, podía maletar a porta e punto. Pero ter un neno a vosa idade, vos estades tolas. Oíste? Eu serei unha maruja, pero ti eres unha egoísta. Si, que pasa? Eu estou neste mundo para disfrutar. Ai, sí, mira ela, botándolle medio lume e despois non queres saber nada de bombos. Mira, as mulleres son libres de escoller o que queiran, especialmente cando o reloj biolóxico. Lémbrache que xa non che queda tempo. O meu reloj biolóxico quedou sin pilas. É un mes entrante, cumplo 46 anos. Aparentos. Apañamos outra copa, verdad? Moi boa idea. Xa vou eu. Que colocou? Colocou aquí? Para nada. Bueno, a ver, decidime, aparentos ou non os aparento? Verdade, amor. Ai, que mo digades. Que sí, mona, cosa aparenta. Ai, por Dios. Pero non te preocupes, que temos unha idade delicada e perfecta para ter eses fillos. E eses fillos han ser irmáns. Un par de licoriños máis e un par de calaramas ao porro e vos vos chamando o chulo ese de Ángela para que vos preñe esta mesma noite, Ai, espera un momento que agora que dis, igual era máis de 20 centímetros. O chulo de Ángela nada. Aquí hai que buscar o pai ideal. Un pai de altura. Eu vexo vos moi soltas. Home, escoller o pai do teu fillo non é calquera cousa. Mira, ríndome. Parido que vos dé a gana, que eu mentas vou ao baño a pellizcarme a ver si desperto deste pesadelo. Ai, que A ver, de verdade que imos ter un fillo? Sí, pero a ver, un cada unha, Ai, que fuerte. Antes de vir, non tiña nin bañeira, nin amiga, nin familia. E agora? E agora temos un proxecto de vida xuntas. Agora sí que vou chorar. Non, muller, non chores outra vez, cala a boca. Mira. Vaime dicindo características
Oi, que sexa listo. Cala a boca, estéril. Se non vai a parir, non ten dereito a opinar, non crees? Bueno, a ver, espera un pouco, porque razón ten, Ten que ser listo, porque só coa beleza non se vai a ningún lado. Di que non. Ai, bueno, acabo de dicir unha parvada. Sí, querida, non te preocupes. Veña, vai a ver. Loiro Moreno. Sempre me tiraron máis os morenos. Vale. A min tamén. Cala a boca, fríxida do demo. Moreno. Eu quero que sexa alto, moi alto. Mínimo, 1,80 m. Sí, pero espera, trae pa aquí eso. Ti pensas que haberá moitos homes bos, altos, ben dotados, listos, e que dan por riba non lles importa embarazarlos? Eu creo que sí, non? ¡A monte! Son tedes que atopalos. Que tal un anuncio no xornal? Xo vexo. Presentadora de televisión e amiga funcionaria da infancia buscan un home moi especial, eses tres mois, xa sabedes polo que os digo, para que se meta na súa cama e as embarace. Bueno, ou polo menos o intente. De meterse na cama nada, Ai, non? No, pois xa me dirás como ides a ter eses meniños. Inseminación artificial, payasa. Primeiro, é moitísimo máis doado, é máis limpo, digo cho eu. Inseminación artificial? Sí. Pero ti eres idiota? Porque polo menos con gallolamento de pasar unha noite de paixón o voso carón podíades atopar por aí a calquera saído. Pero se nin eso lle ides a dar, xa me diredes que é o que gaña él. Basta, pagámoslle e punto. É moitísimo máis limpo, digo cho eu. Mira, ríndome coellas parido que vos dé a gana. A min esta conversación xa fai moito tempo que me superou. E ademais, a min isto dos porros dame moitísima fame. Eso daqui son pastéis. Sí. Ai, espera, vinde, que xo teño. O que? O pai ideal. Lembrades o bedel do colexio? Íñigo? Sí, iso. Íñigo. Vamos a ver, mona. Como imos quedar preñadas dun bebé de 80 anos? A ver, que non falo del, home. Que falo do seu fillo máis novo, non o lembrades? Sí. Chamábase José Ramón. Ah, Iso. sí, José Ramón. Lémbrome. Porque cando era pequeno, sempre me decía que cando fose maior ia casar conmigo. E os nosos fillos ian se chamar Pastor Cordero. E oíches? Como que te lembraches dela agora? Home, pois non sei, porque era un meniño moi boiño. Sempre me agardaba a saída da clase para darme os bons días. Anda, e a min. E a mí tamén. Era guapísimo. Tiñas ollos azuis, verdade? No, verde. Ai, Iso, sí, verde. Era guapo que pa qué. E listo. Moito. Escribía varias poesías. Porque gañou varios premios. Sí, verdad. Oíches? E para que non buscamos? A lo menos con él temos a excusa perfecta. Xa o coñecemos. Claro. Teño que dar o móvil. Iso. Non hai problema. Podedes buscalo no Facebook, podedes buscalo no Twitter, en Google, ou non. Sempre vos quedará a socorrida paloma mensaxeira. Xa vexo. José Ramón. Eso he elegido. Pero bueno, que él non o sepa, é un pequeno detalle, sin importancia. Oes, mona, vas a estar dando polo cu toda a noite? Probablemente. Mira, Ángela, imos buscar ese tío, vale? Sí. Onde vas? Pero non me vaya que sexa agora, muller. Creo que vou putear. Por ali, por ali. E non me extraña, se te pillou unha botella de licor en la sola e medio porro, porque ti, Catherine, terás para un regimento, pero xa me dirás, agochado, onde? José Ramón Pastor, o fillo pequeno de Belén. A saber, onde anda agora José Ramón Pastor, o fillo pequeno do Bedel. Quero que saibas unha cousa. Sí? Imos localizar ese tío. Sí? Ímolo convencer para que nos insemine. Sí? Ás 3. No, ás 4, ás 5, ás 6, e calquera hora, va. Somos un equipo, ou todas ou ninguna.
Mira, disto nada, xa non estamos no instituto, así que déixate de facer a mandona. Esa querida, xa o veremos. Por que todo bo remata? Aí non me vai a quedar outra que falarlle ao meu psicólogo dos meus medos. E do alcohol, das drogas, dos porros. Bueno, e de como o alcohol, as drogas e os porros me quitan eses medos. Bueno, claro que él vai me dicir: non podes depender de elas para ser feliz. Va, ata él depende dos seus pacientes. Se fóramos visitalo menos, el seguro que reiría menos. Ai, os meus medos. Case 50 anos e sigo a ter os mesmos de cando era cría. Medo a soidade, a que ninguén me queira, a non ser o suficientemente boa. Que coñazo. Como acaba unha de esquecerse de si mesma para converterse noutra persona? Eu se pudera elegir, cambiaríame por calquera das dúas. Rocío, Carlota, Carlota, Rocío, dame igual. De pequena, adorabas. E agora que nos volvemos a reencontrar, quero es todavía máis. Non hai como amizade para ver a vida de outro xeito. A amizade vai medir. Vai-me ser feliz. Bueno, espera que o mellor son os porros. Bueno, non sei. Mellor daume un baño no jacuzzi e medito. Pero bueno, eso non é novedade ninguna. Todo o mundo que sabe que sabes como acabuxas. Rosy, desde sempre. E Ángela non era así. Debe ser algo vírico. Pegóuselle. E o malo é que súbita e inesperadamente tamén eu estou como unha cabuxa. Eso era algo que eu ni siquiera sabía. Eu era moi feliz nas miñas bases, os meus principios, que estaba como unha cabuxa. Era algo que eu conseguira manter en secreto durante anos. Nin siquiera eu non sabía. E agora, que fago aquí secundando este plan absurdo? Como Funquén de verdad corda que ides a forcar, porque iso que ides a facer a por cargos. E o peor de todo é que eu non sei se entro, se saio, se subo ou se baixo. E a caída vai a ser antolóxica. Eu teño que evitar todo isto, pero non sei como. Ai, filla Carlota, querida, que cansancio sempre controlando as túas propias emocións. Que hai que deixarse levar, muller. A vida non é máis que caótica. Pero se acabas morrendo, non che conto máis. 2 e 2 son 4, 4 e 2 son 6, 6 e 2 son 8 e 8 16. Non, para nada. Eu soño cun aquí te pillo, aquí te mato. Unha manchea de soños que esquen de rincarlle a almofada e poñeros no medio da rúa para que todos o vexen e ríen de ti. Estás me escoitando, Carlota? Porque é precioso, precioso que te estou a contar, sabes? Sí, te estou a escoitar. Pero hai algo máis que preciso oír e non estou a facelo. Dime que non imos a facer nada desto, verdad, Carlota? Sí, que imos facer, veña, axúdame, Carlota. Ai, mira, ceamos con él como a 3 señoras e punto. É que non somos 3 señoras, Carlota. É verdad, olvidabas que somos 3 coellas en celo en busca da semente da vida. Non, somos 3 mulleres dispostas a ter un fillo. Mira, pois a xente é moi mona. E a verdad é que o objetivo da visita segue a ser o mesmo. Hola, José Ramón, que tal? Unha copa, un aperitivo? Oh, estás no teu semen. Verdadeiramente, querida, podía yo ter dito vestida cunha bata de guata. Perdona,
pero a guata non entra no meu guardarropa. Ademais, temos que caírte, ver? Cair é o que vai a facer el o chan redondo cando lle faga a túa proposta e que o peor cando se erga reirase de nós na nosa cara. Carallo, é mellor que ría de nós na nosa cara e non nas nosas costas, non crees? No, nosas costas reirase no bar da esquina cando lle conta aos amigotes. Oes, dixemos daquela que 3 tolas me invitaron a cear e me pediren que así inseminasen. Ai, Dios. Anda. Pero que dixeches 3 tolas. Ai, no, perdona, pero no remoto, hipotético, e lo inxano caso de que José Ramón acete a túa proposta, eu teria que pensalo moi. Mira, é un adianto. Antes era un no rotundo. E agora? Véxote cunha caravana chea de cestos de pino en cadeiras pregables. Ángela! Se meteu esta. Non sei, a última vez que a vin, ia ao jacuzzi fumarse un porro. Eso tiña que haber feito eu, meterme nele e non ter saído dela hasta que todo esto hubiese rematado. Mira, isto non acabará hasta que esteamos na sala de partos cos pernas abertas. Pois, pero ti, danche algún tipo de incentivo por elevar o índice de natalidade deste país? As 9:30 está a piques de chegar. Si, é que ben. Mira, Por que estás tan segura? porque falei con él. Que falaste con él? Sí, Ángela, damos el teléfono. E por que non o dixeches? Estou che dicindo. Agora! Agora, antes, despois, que máis ten, muller? Quería escoitar a súa voz. E demais díxeme que seguía a miña carreira, que tiña moitísimas ganas de verme. Ai, claro, sigue a túa carreira e ven para verte a ti, como non? Non. Ven para ver as 3. No. Si hubieras querido decir as 3, te diría dito as 3, pero ti dixestes a mí. Eso quiere decir a ti. E non me veñas con esa corrida excusa de que es unha broma, porque ti xa sabes que sabemos claro que eso non se pode facer. Porque... A ver, mona, abre a boca. Que iso? Tranquila, fin. Ai, que falta me fas. Vale. Ya estás. Vaya, a serea. Mira, non sei o que lle pudo pasar ao jacuzzi. Deberonse de estropear as velocidades, porque non fan máis que sair burbullas, así tipo geyser. Que fago? Tranquila, muller, que xa vou eu. E de paso, me cuido en un par de horas. Un par de horas non será moito. E logo o José Ramón. Ai, Ángela, por favor, que era unha broma. Pero iso sí, preciso compañía. Vamos a ver, mona. Ti como ainda estás así? A ver, explícame. E logo que pasa? Xa me visto? O futuro pai do teu fillo está a piques de entrar por esa porta e ti estás así. Ai, feita unha chacha. Bueno, muller, ainda queda media hora. Non, queda media hora, hai media hora. Bueno, pero seguro que non é puntual. Mira, aí está. Ai, sí que é, sí que é. Temos que recibirlo ás 3. E logo, vou a recibir así despois de 30 anos. Teneime que vestir. Deixate me diga, apura, mana, apura. Veña, vamos. En fin, ven, agarda. Que? É que... A ver, que vai marchar, que queres? Gracias. Por qué? Pero tranquila, fin. No, mona, por armar todo este lío. Estás como unha cabucha, pero sempre te quixen por iso. Mira que queres que se me corra a rime, verdade, Teresa? Sí. Veña, vamos. Agarda. Non quero que parezcamos 3 collas en celo. É que somos 3 collas en celo, carnal. Xa, pero que non se nos note un pouco de dignidade. Corre, pai, que eu vou acabar. Veña, vai. Hola, José Ramón. ¿Qué tal? Hola. Hola. Ángela. Non. Carlota. Pastor Cordero, lembras? Iso, Carlota Pastor Cordero. Cambiases moito. Antes estabas Ai, máis... sí. Alta, loira, ai, xa lembro. Gorda. Perdoa, non pretendía ser grosero. Tranquilo, non me escuches. Ademais pasaron... 30 anos. Ai, Chicas, querida. Mira, senta aquí no tallo, que non chegaches ata aquí. Unha copiña de viño. Pois cheguei ben. A miña vida vai. Confórmome con iso. Conformaste coa vida ou coa copiña de viño? Bueno, coas dúas cousas. Vai, eres conformista, pero fíjate que eu te lembraba coa cabeza, o pelo, os ollos máis... E que ten de malo cambiar? Por dentro, por fora. Vos tamén cambiácedes. Para mellor, Anda, anulador. Ai, vou pola botella de viño. A ver, que facedes con os dous oíños,
Bueno. Supoño que quedarías pampo coa nosa chamada. Pois a verdade é que non agardaba este reencontro. Xa ves, unha fai de conta da súa vida e ¡zas! Aparecen persoas que foron importantes nela. Iso de importantes vai por min? Claro. Non exageras un pouco. A verdade é que éramos uns nenos, veíamonos entrar e sair da clase e non moito máis. Ai, xa, pero a veces parece mentira como unha persona que ocupou un pequeno espacio de tempo na túa vida pode deixar nela unha huella, unha semente, un espermatozoide. Que? Un espermatozoide? Espermatozoide, Miguel, no, Sí. ai, que parvada. De mi palabra de... Ai, Espermatozoide. teño que agascarse, venga, broma. Un canapé. Non, grazas. Xo sirvo eu. As copas? Se atrás de moble. Deseño seu. Sí, que andas a falar, se va de lengua. Como sempre. Ay, por Dios. E contanos, a que te dedicas? Pois xa ves, son mestre de primaria. Ai, mestre de primaria. Eso está moi ben, verdade, En un Carlota? colexio e alísimo. Que extraordinario. Os dechos meniños, logo. Pois imos moito. Son trastes, pero bueno, paso sería con eles. Que si foras bombeiro, teríanos parecido mellor, verdade, Carlota? Extraordinario, incluso un canapé. Ai, non, grazas. Ai, pero come, home, que ti parece que non teñas problemas co bandullo. Ben, oídome. Ai, que calor fai aquí. Fai unha calor que cagas por ti, verdade, Carlota? Hai unha calor que cagas por ti. Non vai tanta calor, non? Anda, vai, quita a chaqueta. Bueno. Contentas? Pois agora que o dis, Contentísima. Pode sentarse a, porque isto parece un examen. Hai un examen, di. digo, moito, pero non perdiches, verdade? O normal. Ai, calmo non queda, Carlota, calmo non queda. Algunha pregunta máis? Bueno, pois agora que o dis, noiva, Non. casado. Tampouco. Maricón, tapi, que non chorro. Non, deixa. Algún interés en saberlo. Bueno, mira, que conste que eu teño moitísimos amigos gays. Todos tan guapiños, coa súa roupa tan apretadiña, tan aseadiña. Que non son gay. Pois non lo entiendo, chico. Non eres calvo, non eres gordo, non eres gay. Como que nunca casaches? Eu non dixen que nunca casara. Dixen que non estou casado agora. Que non teño parella agora. O tempo e a conxugación dos verbos son importantes, sobre todo no amor, non credes? Ainda por riba listo. Un último dato. Canto mides? Pois mira, xa que o dis, mido 1,70 m, peso 70 kilos e calzo en 42. Interesa vos unha medida máis? De momento non. Pero tígalle tempo. Bueno, parece de cachondeíto, ¿no? Porque si chego a saber desta carallada, veño con un colega que me bote un cabo. Porque vos sodes tres e eu un só. No, solamente somos dúas. Ángela cojou no jacuzzi. Hola, José Ramón! ¡Ángela! Mereceu a pena agardar. Ai, alégrame moitísimo de que viñeras. Como non me iba a vir? As tres rapazas máis simpáticas do colexio no que traballaba meu pai. Íñigo! Por certo, que tal está? Moi ben. Por certo, mando vos saúdos. Pero bueno, contádeme de vos, das vosas vidas. Bueno, mira, esta noite hai moitísimas cousas de que falar. Así que vai a ser un resumen telegráfico. Empeza ti, Carlota, valle dando. Abogada, divorciada, estancada. Tempo, que tal o fixo? Perfecto. Peña, vai, agora tocaba a min. Eu son solteira alegre. E a actriz desaproveitada. Vaya, oísto di ela. É fatalmente perdida. Pero moi perdido. Pois sí, moitísimo. Ángela, tócache. Viuda, non alegre. O seu home morreu a 6 anos. Sí. Sigo. Funcionaria, non alegre. Debo engadir algo máis ou quedou claro? Pois a verdade é que non me vexo moi felices coa vosa sorte. Non, pero todo isto vai a cambiar esta mesma noite. E iso? Intuición femenina. Ou alineación mental transitoria, non o temos claro. Que gusto vervos tan unidas despois de 30 anos. Eu non gardo amizade con ninguén da miña clase. Non, e nós tampouco. Non? Non,
pero só fai un mes que vos volvestes a reunir. Sí, foi idea de Carlota. En que estaría eu pensando? Pois dende fora dá esa impresión de que estades moi compenetradas. Sí, sabes por qué? Porque nestas alturas da nosa vida temos un proxecto de vida en común. E iso é un de moito, verdade, chicas? Queres unha copiña de viño? Sí, pero antes iría ao baño. Por aí! Como está, chica, que me lo papo? Ai, como está? Vaimos de vendemar. Veme mellor de marido. Tiña vos vínculos. Parece boa persoa, non? Sí, e non é calvo, non é gordo, non é gay, es José Ramón Pastor, o kit completo con todos os seus accesorios. Sí, pero ten razón Carlota, non aparenta para nada os 40. Bueno, pero eses ollos azuis, no, digo verdes, míranche ben, son os mesmos. Tentei no ceo, pero co brillo do teu estilismo costoumo ser. Mala elección. Arriscada, nena, pero reláxate, xa está a conto feito. Bueno, que xa lle dixéchedes. O que? O do seme. Non, mona, estábamos a esperar por ti. Vale. A ver, eu penso que é mellor decirlo despois da cea, co postre. Queda así como máis fino. Non. Que non quero que diga que así na metade dunha borracheira e que mañá se bota atrás, diso nada. No, pero non hai problema, se nos di que si nos donas o semen, metémolo no tupper e ao frigo. E logo podense meter no frigo, así se máis. Vai, Ángela, por Dios, que é unha broma. Ai, bueno, tamén nos podemos deitar con el esta mesma noite. Dixeches que de sexo nada, Eu dixen iso? Sí, loba. Bueno, pois mira, cambio de opinión. Onde este un fillo nacido do amor. Que non queremos que ninguén se interpoña no noso camiño. Ai. Só o seu seme. Que ven. Ai, Estaba pensando no maño que me alegro moito de vervos. Foi todo tan sorprendente. É o que che queda, papillo. Gracias por invitarme. en que a verdade é que esta cea fixémola para pedirche algo, sabes? Ai, sí? Pois veña, decídeme. Que podo facer por vos? Bueno. Importaría inseminarnos? O que? Que se te importaría inseminarnos? Non lle fagas caso, está de broma. Cómete un canapé. Non estou de broma. Que quere decir con que vos insemine? Que non tes o teu seme, que queremos ter un fillo. Mira, estos son de salmón, cómete un canapé. O meu seme para ter un fillo? Sí. Falades en serio? Que non, que xa se dixen que non. Cómete un canapé. Deixa os putos canapés, Carlota. Joder, é unha proposta que estamos a facer, que te parece? Que estades como cabuxas. Veneme 14. Invitadesme a cear e pedídeme que vos faga un fillo. Bueno, en realidade 3, Cinco, Diana. Vamos a ver, estivemos a pensar cal sería o pai ideal e resulta que eres ti. Non se parece gracioso? Non mo é. Deixa os canapés, Carlota, Si mo pides con tanto amor. É que verás, é que temos unha idea un pouquinho delicada, sabes? E pensamos en que estás tan bueno, sí. E aquí yo te pongo. Sí, pero mira, só queremos un pai biolóxico, sabes? Non queremos que se interpoña nadie no noso camiño. E para iso necesitades un pouco de esperma. Xusto, só un pouquiño, porque iso que ten unha esperma, que cunha pisca sale unha chea de miriños. Vai xa, que temos unha idea humana un pouquinho delicada. A ver, dinos, que te parece a nosa proposta? Que será mellor que marche. Ai, pero José Ramón, a mí non te Que enfades. non me fade. Pero vos que vos queredes que sodes? De que carajo ides? 3 mulleres dispostas a ter un fillo. 3 mulleres. O que sodes 3 gilipollas. Estou de acordo. Oiches, non fai a que insultes, que solamente te estamos a pedir o teu seme. Non estamos pedindo os teus riñóns, home. Pero vos que vos pensades que un fillo, un boneco, un canciño que se saca a pasear a rúa cando un lle peta e cando non deixamos abandonado nunha gasoliñeira. Un fillo non é de ninguén, enterades vos. Nin se usa para satisfacer o capricho de 3 nenas ricas. Non generalices, Son de ricas, quero decir. Estou farto de tratar no colexio con pais que traen fillos ao mundo e non teñen nin puñetera idea de cales son as súas obrigas nin as súas responsabilidades. Unha nova vida non é un xogo e creo que é algo demasiado serio para tratalo con esa frivolidade. Así que, grazas por a invitación á cea e polo oferta. Agarda!
que tal 12.000 euros? Estás de ofrecer 12.000 euros polo meu seme? Sí, en negro, e ao contado, non imos facer unha faturiña co tema. No, si ao final danos unha hostia, venda. 18.000. Están regateando. 15.000, ni un euro máis. Ai, que me pariu! Aquí as únicas que imos parir somos nós. 15.000? 15.000. Trato feito. Trato feito, papá. Fíxate que pensei que era radio, pero o tema das imágenes como que me despistou. O sea, tele. Xa, que ves na tele? Unha telenovela de mexicanos. Encántame velos chorar. Son os que mellor choran no mundo. Mira. Mira, importache se apago. Bastante culebrón hai xa nesta casa. Non, Quito. Deberías de facer punto, O punto relaxa moito. Pero se eu non estou nerviosa. Ai, non? Estou histérica. Levo unhas agullas dese tamaño nas miñas mans, neste momento pódense convertir nun arma de destrucción masiva. Sobre todo se atopo coa persoa axeitada. Bueno, porque pasades todo o día a berrar. Non, eu non berro, ela berra. Dúas non berran se unha non quere. Mira, para non berrar con Rosy hai que ser un santo ou estar morto. Para ser un santo hai que estar morto. Sempre hai unha maneira mellor de pasalo ferro, de limpalo. Pero se outro día se atreveu a decirme que eu respiraba mal. Bueno, muller, ti fai como a min. Dille que sea todo e despois fai o que che dé a gana. Hai iso que ti faz? Sí. Pois vou sabelo. Contigo non, Barba, son con Rocío. Claro, eso mismo lle dirás a ela. Que non, que eu xa sei que ti tes razón. Rocío ten moito carácter. Moito carácter, non. O que é moi revirada. E o que é peor, a mí dá a impresión de que nos metemos na máquina do tempo e estamos outra vez no instituto. E eu, igual de gorda. É que non podo parar de comer, a ti pasa o mesmo. Sí, pero teño un remedio. Xo sei, non o digas. O punto. O punto vais a poñer de moda, digo xo eu. É máis relaxante que o yoga. É máis productivo. Mira. Ai, é precioso. Pero penso que non me vai servir. Barba. Como teu é neno, eu son tan clásica para estas cousas. E o de Rocío é rosa. Mira. É máis bonito de Rocío. Sí, xa, porque esmereime máis nas manguiñas. Eu que teñen as nenas que dan máis xogo. O teu de que cor vai a ser? Amarelo. Sigo sin entender por que non quixeste saber o sexo do neno. Pois porque a min dame igual o que veña. O que quero é que veña san. E como o amarelo é tan poñible... Sí, creo que tengo amarelo. Oes, importan se poña outra vez a tele. Pero que queres ver algo? Sí, hai un programa de corazón e sai unha amiga. Unha amiga? Rosy, vente que vai a empezar Sálvame. Pero para que a... Pois para que se vexe, muller. Ai, xa se debe ter moi vista. A onde vas? Onde vou a ir? A saltar a neveira. Ti queres algo? Non, que eu non pico entre horas, que senón ao miniño saleme moi mal criado. Rocío, apura!
Mira. ¿Qué estás a mirar? Apaga eso, apaga. Estou fea. Estou gorda. E os implantes como sigan a caer así. Vamos usar de cinta. Muller, que lle queres? Son moitos cambios, moitos kilos. O corpo resente ser que é remedio. Eu estou igual que a ti. Non, eu estou peor que a ti. E bueno, si ti estás peor que a mí. Oíches por que sempre me tes que dar a razón. Pois porque non quero discutir. Pero si non teño que mo digan, que non me digan que así como estalos ou que. Bueno, dixo xa se encarga Carlota. Vaya, Carlota, non me fales dela, Pero que lle pasa a esa mona que sempre me anda levando a contraria? Bueno, ti fai con a min. Dille que si a todo e despois fai o que che dé a gana. Ah, esa que ti fas? Si, Pois a ver. contigo non parva, só con Carlota. A Carlota non me fales dela, Con esa enorme tripa sempre asexando por todos os recunchos desta enorme casa. Non o soporto. Ai, mira, se vivimos xuntas desde o principio foi porque creemos que era a mellor idea. Seino, Polo ben dos nenos. seino, Para que houbera unha conexión entre eles antes do parto. seino. E tamén sei que foi unha idea de merda. Non digas iso, muller. Hubo moi bons momentos. Ai, sí? Dime un. Sí, aquel... É que José Ramón nos acompañou a clase de preparación do parto. Ou cando José Ramón nos compuxo aquela canción para os meniños. Ou cando José Ramón... Hubo algún momento si unha puñetera José Ramón ese? Sí, muller, sí que os hubo. Dime un. Sí, aquel día... Aquel... Bueno, agora non me lembro, pero sí que os hubo. Sí que os hubo, verdade? José Ramón, José Ramón, José Ramón... Non, si ao final o protagonista desta historia é o puñetero José Ramón. Non queríamos un poquinho de esperma? Pois toma el frasco entero, sí señor. A ver, si viveu con nós foi porque creemos que era o millor. E francamente, creo que foi maravilloso. É un ser humano con un grandísimo corazón. Ai, sí, enorme. Fillo Carlota. E logo que pasa? Ai, teño gases, Uf. No, a ver que pasa con Carlota. Nada. Teño gases. Oi, as cousas dinse ou cálanse, Pois que se gusta, muller. Iso non é certo, Pois sí que o é. O que non ves? Que se lle cae a baba un co outro, anda. Non te creo. Pois mira, vai dicindo ela. Ou non facer, Pois mira, aí a tes. Carlota! Que? Se che fago unha pregunta contestas má verdade? Ai, non me gustan nada as frases que comenzan con si che fago unha pregunta. Bueno, ti disma ou non me dis. Sí, que? Gustaches José Ramón? Que si me gusta José Ramón. Que se che gusta José Ramón? Que si me gusta José Ramón. Que se che gusta José Ramón? Risiña nerviosa, eche típico. Escoitei a voz de Rocío de tira parvada nas 8:15. Estás namorada del? Pero que che meteu esa idea na cabeza? Ai, que pregunta máis absurda. Dille de voltas absurda que tes por amiga que eu non ando chismorreando por aí como fan outras. No, ela ten cousas máis importantes que facer. Anunciar parches antiestrés, quizáis. Pois as patatas que estás a comer. Paga aí nas eu gracias aos parches Por antiestrés. que pode meter os parches por Que me contestes, Cona! Gustache ou non che gusta José Ramón? Ángela, eu... Anda, mona. Valle dicindo que levas traballando 9 meses. 9 meses non, 6. Deitaxeste con el? Mami un pouco. Pero iso non fora trato, non queríamos vínculos co pai dos nenos. Xa ves, hai xente que non che sabe cumplir unha promesa. Pois ti cala, mona, porque cando te atopei na cama con él, non estabas precisamente dormindo. Que? A ver, foi unha vez, 2 como máximo, Ángela, nada máis, Ai, non é posible. Ai, mulleriña, tiño un apretón. E onde iba a conseguir un home con esta enorme tripa? Ai! Pero Ángela, non chores, isto non cambia nada entre nós. Si cambio todo. Que
amigas. Non somos amigas. Ti e Rocío, mais ti. Andades todo o día berrando. Facedes destes 9 meses un inferno. Pero vamos, que eu quería que con eso do parto estaríades nerviosas. E agora entérome de que as miñas costas vos estivechedes a cepillar a José Ramón. Son des unhas fillas de puta. Ai, Ángela, foi un poquinho de sexo e fora, nada máis, muller, nada máis. A ver, a min José Ramón gustame moito, pero pensaba deixar de velo despois de telo neno. Ves, Ángela, foi simplemente un desafogo, muller. Iso, un desafogo, boísimo. Pero un desafogo. Sí, pero que para mí non é tan doado, sabedes? E logo por qué? Porque a mí tamén me gusta José Ramón. Por fin apareceu na miña vida alguén que me fixo esquecer a Javier, co que podía voltar a ilusionarme, voltar a vivir. Pero nin por un intre me plantexara tratalo, máis que como faría unha simple amiga. E sabedes por qué? Porque por riba de todo iso estábamos nós, a nosa amizade, o noso trato. Pero non valeu a pena. Ai, Ángela, eu síntome tan sucia, mulleriña. Eu síntome máis que sucia lixo. E eu máis que lixo, merda! Ángela, perdónanos, Ángela. Non, esta vez non vos perdono. Non terás por aí un dos teus parches antiestrés. Ángela, namorada de José Ramón, que fuerza, chico. Non sexas cínica, que a ti tamén che gusta, pero como non che fixo moito caso. Perdoa, pero fun eu que pasou dele, Que casualidade que sempre pases do que non podes acabar. Iso chamase mecanismo de defensa. Mira, aquí o trato que fixéramos entre nós tres e vas ti e rompéchelo. Ti deixarías de velo, se che gustase? Ai, por suposto que sí. Que actriz tan pouco convincente, non me extraña que non te chame máis que para anuncios. Perdoa, pero non te estaba a mentir, Sí, estás a mentir, sempre o fixeches e sempre seguirás a facer. Tanto falar do cambio e que non cambiou nada en 30 anos, puxes ti. E ti? Ti cambiaches. Non me refiro ao teu físico, refiro ao teu corazón. Sempre analizando e envexando todo o que che rodea. Eso é o que ti crees? Sí, eso é o que eu creo. Porque si me odias tanto é porque me envexas. Non, xa non, Rocío Moreno. Sinto darte un grande berrincho teu fotoxénico ergo. Estes 9 meses tiraron polo chan o meu ídolo. Conseguiste ser menos que nada. Nada boa, Carlota Cordero, por fin eres ti mesma nunha puñetera fotocopia das demais. Unha fotocopia das demais, pero xa que decide cambiar o tapizado os sillóns da súa casa porque non lle gusta má unha amiga, es ti. Importa que me importe, porque pensaba que niso consistía a nosa puñetera amizade. Amizade, pero que sabes ti de amizade se a ti xa te importan os teus problemas e as túas vaidades. Es mala, Carlota, mala. Al menos a min véseme vir. Eu 4 pataletas, 4 gritos de fora. Pero ti non. Ti arrastraste polo puñetero chan como as puñeteras víboras. Mira, que pasa? Chegou o grande momento melodramático entre ti e Maseu no que nos decimos toda a cara aquí coa vea hinchada no pescozo. Pois sí, por que non? Facamos a nosa grande escena dramática. Es quen? Demostra que tes follóns. Pois non me peta. Pois a mí tampouco. Acabo de decirlo eu. Eu tamén, que pasa? Que estás pa que te encerre. Payasa. Mamarracha. Imbécil. Mira, rematou, Ben rematou. A min estás... Paso de máis este competoso. Moito dor de cabeza. Anda. Aí está o teu querido José Ramón. Vai a abrir, corre, No. corre. Vai a abrir el paso que che paga un apañiño antes do parto. No, muller, que te vai a llamar a ti que a min. Mona, sempre igual. Vai, Pero podes saber a que ven isto? Porco mentireiro! Ángela, por favor, tranquila, que pasa? Iso non fora o trato! De que estás a falar? Sí, pon cara de boiño, ti! Dáseche moi ben a eso! Disme o que pasa. Por que te deitaches con elas? Sí, tiñas que demostrar, non? Que eras o machito, o semental. Pero se non facía falta. Baixa a voz, vante oír. Ai, que me escoiten. Quero que sepan toda a verdade. Rocío, Carlota! Pero como lle vas decir a verdade? Non ves que estás aquí que te dá luz? Non ten sentido. E logo ten sentido que te deitaras con elas? Pois agora xa van sendo hora de que se sepa que Ángela non é parva, que Ángela tamén toma decisións. Por favor, tranquilízate, vas a estragar todo. Eu? Ai, non, perdona. Estragáchedelo vos, meténdovos na vosa cama. Eu solamente lle vou poñer aquí no pastel. Rocío! Vente. Hola.
saber as dúas. Enterouse de que ti é máis eu. De que ti é a Carlota. Sí. Está enfadada, é normal ou non? Estou dicindo que non estou enfadada, pero hai un tema que debedes de saber as dúas. Carlota! Hola, José Ramón. Hola. A ver, agora sentádevos. Que vos sentades, cona! A ver, José Ramón, teu público agarda. Fai falta que te chive? Eu non son José Ramón. De este que significa? Eu non son José Ramón. Pódelo aclarecer? Eu non son José Ramón. A ver, eso non é aclararlo, eso é repetilo. Por favor, Ángela, isto é moi incómodo. Incómodo, perdona, pero si ti me echas a cara tan dura de meterte na súa cama, terás agora cá de comentarlles toda a verdade. A ver. Alguén me pode explicar que é o que está pasando aquí? É que non o entendo. Nin idea. Chámome Luís, non José Ramón. Teño 32 anos e non 40. E son Dío Parvo. Un mozo de aluguer. Isto é unha broma, verdade? Sen dúbida, que bo. É verdade. E o famoso Luís, aquel dos 20 centímetros. E logo non vos derades conta. Ai, pois, ocasións tivechedes de sobra para coller a regla a medirlla. A ver. Un momento. Vamos a ver. Estásme dicindo que o futuro pai do meu fillo non é o adorable José Ramón, senón que é un chulo de merda. Perdona, pero eu non son ningún chulo de merda. Ai, non? Pois xa me podes explicar como fuches capaz de facernos isto, home. Fixen o que fixen porque ela mo pediu. Mellor dito, pagoumo. Pero que lle pagaches a este idiota para que nos embarazase. Sí, e ti tamén. Eu tamén. Ala, que te hablou dúas veces. Sí, Ángela deu unha parte e o resto ti. Dime conta de que atopar o auténtico José Ramón non era tarea fácil, así que decidí inventalo. A ver, alguén me pode decir en canto nos saleu todo isto? Porque para isto das matemáticas eu sempre fui moi mala, José Ramón. Luís. Como que gana se chame? 30.000 euros. 15.000 que me dera Ángela e 15.000 Rocío. Todo o que tiña forrado. Era o soño da miña vida e pagaba a pena. Chegou ás nosas vidas. Alto, guapo, sen bandullo, heterosexual. Era imposible que fose verdade. Como puideches facernos isto? Non tiñas dereito. Sí, tiña dereito. Era o soño da miña vida, voltar a ilusionarme e voltar a vivir. E a fin de contas, que máis daría se o home se chamara José Ramón, Luís ou Perico dos Palotes? Era un pai biolóxico, lembras? Non queremos vínculos co pai dos nenos. Vamos, ou iso quería eu, que ao final non valeu a pena confiar en vos. Confiar en nos. Perdoa que non me boto chan de risa, pero que con esta enorme tripa podo rebotar e estaparme contra o teito. Confiar en nos, muller. Sí, para min era moi importante. Confiar en nós. En ti podíamos confiar. Miren todos o que tal armou a mosquiña morta con tal de acalar o seu objetivo. Ei, perdona aí, o noso objetivo foi idea túa a de ter un fillo, e túa a de que nos embarazara o mesmo home, e túa a de pagarlle a alguén para que nos embarazase. Eu que? Eu non tiña dereito a tomar parte nesta historia. Que se sepa que Ángela non é parva, que tamén toma decisións. Pero Ángela, era unha decisión demasiado importante. Ti non te das conta de que somos tres. Que tres, home, que tres, sempre fuchedes dúas. Ti e Rocío máis ti. Daba igual que fora para fumarse un porro nas famosas convivencias, sentarse xuntas na clase ou pelexar por alguén do colexio. Perdón. Pero é mellor que marche. A fin de contas, isto non é asunto meu.
Pero hai algo máis que debedes saber. De verdade que pode haber algo máis, home? Sí, engañeivos. Eran demasiados cartos. Que nos engañaches en que? O sémeco que vos fecundaron non era meu. Podes volver a repetir iso? Sí, non son o pai dos nenos. Traballando no que traballo, hai moito tempo, tomei a decisión de facer unha vasectomía. Non quería ter problemas con ningunha das miñas clientas. Así que o meu seme non é fértil. Costoume 6.000 euros a cadar o de alguén que se o fose. Non foi tan difícil. Corrupción haina en todos os lados. Nos bancos especialmente, aínda que sexan de seme. Así que, noraboa, xa o conseguístedes. Teredes un fillo saído da nada. Só vos. Unhas virxes marías do século XXI. Que se dixen a verdade, porque sinto que eses nenos son menos. Necesitabes usar alguén e eu vivo de que me usen. Onde está o problema? La Redentora! La Redentora! Esto non ten mal de gracia! Entón, por que rir? E agora que vamos a facer? Pois non sei, pero vou parir! Que non son gases, que son contraccións! Ai, para que agora que dis, eu séntome así como rara. Oi, rara así como para 5 minutos. Sí, ai, me miro cru. Que fago? Respira, respira! A ver, tranquilas, vamos chamar un taxi. Non, non imos conducir! Ai non, que vas para ir en autobús? Non! En coche! En coche, non podes conducir coa iPad posto. Non imos conducir nin ti, nin eu, nin ela que nos leve... Quen? Quen? José Ramón, no, que non sabe, Ai! Que ten o móvil. Vamos a chamar. Ai! José Ramón! Luis! Merda pa ti! Sí? Que veñas. Queremos pedirche algo. Ven, apura, veña, Pedro, apura. Tito Leaches, quero dicir máis. Non, todas estaríamos tolas se deixásemos marchar. Pero se non é o pai. É que, mulleriña, pensa ben. Onde conseguimos un mellor? Non é calvo, non é gordo, non é maricón. Tamén che recordo que se dedica á prostitución. Ti sempre coas túas tachas aí, Carlota? Non creo que queira saber nada máis de nós. Mira, pois que o dixese, pero él antes de marchar dixo oxalá. E ese oxalá quería decir que oxalá fose o pai dos meniños. Pero rapazas, non necesitamos un pai pos nosos fillos. Podemos crialos nas soas. Eso xa sei eu, mulleriña. Pero pensade ben, onde conseguir un mellor? Que os leve ao parque, que os leve ao colegio, que os bañe... de vez en cando que nos faga un repaso a las 3. Ai, non vai a dar feito. Un chulo como él. Un chulo como él está dado a feito, digo cho eu. Bueno, solamente o estaba a facer como las túas, que comigo nada. Pois xa vai sendo hora de que o faga ou non? Pois tamén é verdade. Non vos dades conta de que todas mentimos nalgo? Iso é certo. E a ti gustache, verdade, Ángela? Moitísimo. E a ti, Carlota? Por que crees que vos levo cepillando 9 meses? Quero dicir 6. Pois eu non che conto nada. Que sabía. Que listiña me fuche sempre, Eu Carlota. teño outro ataque de fame, eu teño que comer. Pasa, José Ramón. Luis. Hola. Hola. Verás, é que te chamamos para dicirche algo. Que? É que nos puxemos de parto. O que? As tres? No, eu non, pero soy máis apoio, Pero estades ben? Onde quizamos el parrouza? Cada vez que son as contraccións. Aí, senta. Senta, coño, senta. Podemos falar no coche. Senta, que hai tempo, home. Que isto non é como unha máquina de tabaco que lle bota la moeda só mi niño. Hai tempo, home, hai tempo. Reláxate. A verdade é que te chamamos para pedirche algo. Medo me dá. Mira, queríamos pedir perdón. Saber que ti eres ti. Saber que ti eras o que eras. Sí, un chulo. Un pedazo de un chulo. Bueno, mira, vamos ao grano. Queríamos propoñerche algo. Medo me dá. Non me extraña. Gustaríache ser o pai non biolóxico dos nosos
fillos. Que? Que se che gustaría ser o pai non biolóxico dos nosos fillos. Non está de broma. O pai non biolóxico eu? Sí, e agora facendo estes 9 meses. E moi ben. E moi ben, por certo, e queremos que o sigas a facer. Pero iso sí, gratis. Gratis? Eu non poño un peso máis. Oe, que ti non pagaches nada. Bueno, tamén é verdad. Iso sí, gratis, E que gaño eu, entón? Unha familia, home. É isto unha familia? Unha familia é un conxunto de seres humanos que se queren e que se coidan. E que miren os seus intereses comuns, non os seus propios. Ai, agora sí que vou chorar, Non me extraña, porque é tan bonito, é lo que dices. Pero mira, nos imos a tomar unha familia. Ti queres unir? Podo pensalo? Gustaríame que a miña filla sepa que ten pai cando naza. É o meu. É o meu. Quen podría decir que non a unha oferta como esta? Hombre, pois alguén sensato. Nunca me gustou a sensatez. Por curiosidade, terime que deitar coas tres? Ai, que pregunta máis parva, É obvia. E aviso que vas a empezar conmigo, Non! E por que non? Ai, Ángela, deixa que te enrocatou, muller. Non, é que eu tamén me puxen de parto. Ai, pois vamos ao hospital. Ai, Dios. Ai, Ai, Dios. Ai, Dios. Rocío, Que? estábame a lembrar de cando Luis nos dixo que non era o pai dos nenos. Como quedamos, Mortas. Morta, sí. Pero que máis dá, se temos a tres anxiños. Sí. Esas Tres anxiños de Machín. machín.